Moi ben, como vedes, teño a goma colocada debaixo da pelota. Se non temos pelota na casa, sentamos nunha cadeira e colocamos a goma debaixo da planta dos pés, de acordo? Entón, primeiro exercicio, empuxe militar. Colocámonos nesta posición, lombo recto, pernas flexionadas, brazos flexionados formando ángulo de 90 grados, collemos aire e soltamos elevando, vale? Collo aire e solto. Exercicio de ombreiros. 4. Imos facer 10 repeticións. Mantendo o lombo recto, unha boa posición do corpo. 8. 9. E 10. Relaxamos uns segundiños. Coser a min... A ver, gustaríame saber, pero non sei moito, máis alá de poñer un botón ou facer un zurcido máis ou menos decente ou subirlle unha basta a un pantalón. Pero gustaríame facer patronaxe, poder facer cousiñas, pero non sei. Volvemos a posición de inicio, outra serie, collemos aire e soltamos arriba. Baixamos cos cóbados hasta a altura dos ombreiros, non máis. 5, 6, 7, cada vez que elevo brazos, envigo cara adentro. 9 e 10. Relaxamos, vai tirando, verdad? Xa imos notando aí o trapecio, os ombreiros. Cas gomas, hoxe ben, o único que tiraba era o press militar, que ese sí que se fixo así un pouquiño pesado, do resto ben. Ben, seguimos traballando a zona dos ombreiros, o manguito rotador neste caso, e o que imos facer é, agora nesta posición, antes tiñamos así os brazos, pois agora os antebrazos miran cara abaixo, e o que imos facer é precisamente ir cara a posición inicial que tiñamos no exercicio anterior. Entón, collo aquí, collo aire e solto, rotando. Iso é. Mantendo os cóbados á altura dos ombreiros. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos porque isto vai tirando, vai costando. Sí, é certo que a goma era resistente e notábase que facías forza para elevala e demais. Claro, porque se poñemos a goma termando nos cos pés, pois sempre podemos liberar un pouco para floxar, pero que a pelota non hai trampas, Aquí hai que dar. Hai que exixirnos un pouquiño máis cada día. Así que imos alá, collemos posición de inicio e soltamos outras 10 repeticións. 5, 6, mantemos esa posición, lombo recto, mirado a fronte. 8, 9 e 10. Relaxamos. Ao estar a goma debaixo da pelota e co teu peso non o deixas mover, porque é pa eso precisamente, e tes pouca marxe de maniobra, tira moitísimo. Tira moito dos ombreiros, tira, bueno, dos bíceps, tirache de todo, do peito. Maravilla. Ben, agora o que imos facer é elevación frontal, de acordo? Imos levar os brazos extendidos, cara adiante, imos elevalos hasta a altura dos ombreiros. Sí, collemos, tensamos a goma, lombo recto, collo aire, solto, cara adiante. Non deixo que a goma floxe de todo, vale? Sempre un mínimo de tensión. Van 4, 5, 6, sacamos ese peito para fora, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños
Eu xa noto o calor no corpo, verdad? Vai nos tremer a culler na mão despois. Efectivamente, sí, a goma estaba bastante tensa e hoxe non me podo queixar das gomas de que non tiraban. Imos repetir de novo este exercicio. 2 series de repeticións, collo aire e soltamos cara adiante. Envigo cara adentro cada vez que levamos brazos. Van 3, 4, 5. Seguimos a traballar aí os ombreiros. 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Moi ben. Imos cambiar agora, imos traballar máis a zona do peito. Agora voume colocar deste lado. Colocamos a goma debaixo, pero noutro sentido, vale? Colocamos a pelota aí. E agora o que vou colocar non é o Q, vai ser a parte superior do lombo. Ben. Nesta posición, o que imos facer é o seguinte. Imos traballar a zona do peito facendo aperturas. Abrimos os brazos, collemos aire, apretamos os glúteos. Que pasa? Atacou yo. Estou seguro que este na casa está a pasar. Eso para que despertes. Iso é o karma. Así non, Sí, sí, Así non, así non. Ahora vai pasarme a mí. Así volveche pasar. No, tú confía. Vale. Veña, colocámonos, collemos aire, solto xuntando arriba. Efectivamente, sí. Non quería decir xa cho dixen, pero xa cho dixen. Vamos, Sancho. Veña, que ti pode. 4, Si xa non me gustaban as gomas, ahora... 6, 7, apretamos ben ese peito, 8, 9 e 10. Ben, relaxa uns segundiños. Eu aviseino, pero non me fixo caso. Entón, como din por aí, o que avisa non é traidor. Pasoulle porque non estaba centrada, non estaba enganchada debaixo da pelota. Efectivamente, eu pensaba que tiña a goma ben colocada, pero non a tiña. Entonces levei unha labazada, Noemi correxiume, eu non lle fixen caso e levei outra.